Indudablemente, empezo por aquí, Valle Inclán, igual que os outros escritores galegos que escriben en castelán, Pablo Bazán, Fernando Flórez, Julio Camba, Torrente Ballester, Cela, etc. Son galegos, indudablemente non pertenecen á literatura galega. Pertenecer ou non pertenecer á literatura galega, só iso de vendo Ricardo Carvalho Calero, repetiu tamén Méndez Ferrín, o que dá pertenecer ou non pertenecer a unha literatura e a lingua que se utiliza, indudablemente. De todas maneiras, eu quero, de alguma maneira, reivindicar ese recoñecimento que a moitos destes escritores debemos terle, non? Debemos terle como galegos que son, ainda que escribiran noutra lingua. O caso extenso, máis significativo, é o de Valle Inclán, indudablemente. Valle Inclán, non fai falta que o diga todos aquí, o conocemos, pero todo o que escribiu, gran parte da súa obra que escribiu sobre Galicia é un reflexo extraordinario da situación deste país. Desde as comedias bárbaras, Águila de Blasón, Romance de Lobos e Cara de Plata, pasando por Divinas Palabras, unha obra que escribe en 1920, pasando por novelas como a Sonata de Otoño, Flor de Santidad, contos de Jardín Umbrío, etc. Galicia está reflectida, está reflexada perfectamente nesa literatura. Entonces, dende ese aspecto, dende ese punto de vista, é onde eu creo que debemos facer noso e, desde logo, reivindicar para nós, para Galicia, a Valle, ainda que non escribira en galego. E de aí arranco a miña reflexión. Valle, en efecto, vive un momento do despertar, do resolvimento galego, un momento distinto, indudablemente distinto, hai que contextualizarlo nesa época, o que podemos entender agora. El é fillo de un gran un home de letras, con moi bo coñecimento do folclore, da historia da literatura galega, do Manuel Valle Bermúdez, que é amigo de Manuel Murguía, pai, e ele ten unhas relacións, esas son as relacións que ele empeza, os primeiros contactos ca cultura galega que ele ten, veñen de aí deste aspecto, deste lado de Murguía, que é un regionalismo